Hola amigos, estamos no laboratorio de ciencias. Hoxe vamos a falaros das transformacións da enerxía. A enerxía química das pilas transformase en enerxía luminosa. A enerxía química transformase en enerxía calorífica en enerxía luminosa. A enerxía eléctrica Transformase en enerxía calorífica en enerxía mecánica. A enerxía química das pilas Transformase en enerxía mecánica. A enerxía química das pilas transformase en enerxía mecánica. A enerxía química das baterías Transformase en enerxía eléctrica. Para que funcionen os móviles. Os nosos xoguetes